Ola, eu son Luedrina Martínez e hoxe vou vos falar un pouquiño sobre este libro e a súa escritora, Fred Quincalla, O nómade do mar. Así que vou facer un pequeno book trailer e vou pasar a falarvos máis sobre este libro. Este libro fálanos das aventuras de Fred Quincalla, o autómata e vagabundo polo mundo, e das moitas historias de Leopoldo Diéguez, unha encantadora narradora que un día se atopa con Gran Godol, un cociñeiro violinista que fuxe da injusticia. Agora vou vos falar un pouco da escritora. A escritora deste libro é Teresa González Costa, naciu en 1975 no Grove e está licenciada en Filoloxía Inglesa e Italiana con estudos de Teoría da Literatura e Literatura Comparada. Realizou en paralelo unha formación teatral tanto en Galicia como en Italia e Francia, como actriz en diversas compañías, talleres de teatro, danza e voz. Como docente, impartiu cursos de teatro en centros de ensino, creando varias obras. Viviu 2 anos e medio en Xenebra, onde realizou guións para un programa radiofónico na sección de teatro e asistiu a cursos de dramaturxía baseados na obra de Jean-Luc Lagarce. O meu persoaxe favorito deste libro foi claramente Fred Quincalla, xa que me parece un persoaxe moi interesante que nos enseña moitas cousas ao longo do libro e o que fai que nos enganchemos máis á historia e que sigamos lendo ca mesma emoción desde o principio.